Hola, buen día. Imos a comenzar este pleno, esta sesión extraordinaria do pleno da Corporación do 8 de... Perdón. Do 4 de xullo de 2019. O primeiro punto da orde do día é aprobación se procede da acta da sesión anterior, que é a acta do 15 de xuño de 2019. Non sei, Eugenia, se tens algo que comentar. Mario? Nada. Tiveche des todo accesos a acta, non? Sí. Votos a favor de aprobala? Todos votos a favor de aprobala. O seguinte punto do día é aprobación se procede do réxime de sesións ordinarias do Pleno do Concello de Muras. Ben, esta alcaldía propón o Pleno da Corporación que adopte o seguinte acordo. Realizará o Concello de Muras sesións ordinarias o último mércores de cada mes par ás 8 horas. No caso de cadrar en días non laborables, a sesión realizarase o día hábil anterior á mesma hora. Eugenia? Antes era o xoves, agora dixetes mércores. O mércores, sí. Ás 8 da tarde. Ás 8 da tarde. Vale. Mario? Por mí, sí. Ben, votos a favor de aprobar? Todos votos a favor. Esta alcaldía propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Seguindo o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, que establece a posibilidade de comisión de estudo, informe ou consulta de asuntos que han de ser sometidos a decisión de Pleno, propón a creación dunha comisión informativa de control e asuntos xerais para o estudo, informe e consulta de asuntos xerais que require o alcalde presidente, que requira o alcalde presidente ou que precise de aprobación plenaria. A composición desta comisión estará formada por 5 membros: o alcalde presidente ou concelleiro que legalmente o sustitúa que a preside, un membro do BNG, 2 membros do Partido Popular e un membro do Grupo Mixto. A convocatoria das sesións será acordada no día e hora que estableza o alcalde presidente da corporación, e no caso de asuntos que requiran ditame previo a aprobación do Pleno da Corporación Municipal con anterioridade á súa celebración. Ben, non hai que consultar aos portavoces, votamos directamente. Votos a favor, aprobamos nas todas xuntas, sí. Esta sería a primeira. Despois, esta alcaldía propón a Comisión Especial de Contas, que tratará asuntos relativos ás contas municipais segundo establecido no Real Decreto Legislativo do 2 de 2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, Lei 7/1985 de 2 de abril e Lei 5/1999 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia. A composición estará constituída por 5 membros: alcalde presidente como concelleiro ou concelleiro que legalmente o sustitúa que presidirá, un membro do BNG, 2 membros do Partido Popular e un membro do Grupo Mixto. A convocatoria da sesión será acordada no día e hora que estableza o alcalde presidente da corporación, e no caso que existan asuntos que requiran ditamen previo á aprobación do Pleno da Corporación Municipal con anterioridade á súa celebración. E esta alcaldía propón a creación dunha comisión de participación cidadá para permitir a participación da poboación censada no municipio na consulta, e se é preceptivo, na decisión de asuntos que lles afecte. A composición desta comisión estará constituída por 5 membros: o alcalde presidente ou concelleiro que legalmente o sustitúa que a presidirá, un membro do BNG, 2 membros do Partido Popular e un membro do Grupo Mixto. Esta comisión rexerase por un regulamento de participación cidadá pendente de aprobación polo Pleno do Concello. As convocatorias das sesións serán acordadas no día e hora que estableza o alcalde presidente da corporación ou estableza o regulamento de participación cidadá aprobado polo Pleno da Corporación Municipal. Ben, sométese a creación destas 3 comisións. Votos a favor da súa aprobación.
Votos en contra. Abstencións. 4 votos a favor, 3 abstencións. O seguinte punto da orde do día. A aprobación se procede das retribucións dos membros da corporación. Bueno, no articulado da lei do 7/1985 do 8 de abril, reguladora das bases de réxime local, establecese que os membros das corporacións locais que desempeñen os seus cargos con dedicación parcial por realizar funcións de presidencia ou ostentar delegacións ou desenvolver responsabilidades que se os requiran, percibirán retribucións polo tempo de dedicación efectiva a elas, en cuxo caso serán dados de alta no réxime xeral da Seguridade Social, asumindo a corporación as cotas empresariais que correspondan. Tendo en conta que os cargos de primeira tenente de alcaldía e segundo tenente de alcalde deste concello requiren unha dedicación parcial para atender as súas funcións de dirección, organización interna e xestión dos correspondentes servizos, coa exclusión da facultade de resolver mediante actos administrativos que afecten a terceiros, esta alcaldía propón ao pleno a adopción do seguinte acordo. A partir desta data, os cargos de alcalde, primeira tenente de alcalde, segunda tenente de alcalde, desempeñarán en réxime de dedicación parcial para conquerir unha xestión eficaz e eficiente nos objetivos prioritarios deste goberno, que non son outros que acadar o benestar da nosa poboación e promocionar, axudar a desenvolver a economía local, facendo fincapé no sector agrogandeiro, que a finalidade de asentar e aumentar a poboación no noso concello e evitar o éxito ás cidades, establecer, no segundo punto, a favor dos membros da corporación que desempeñan os seus cargos en réxime de dedicación parcial, as retribucións que a continuación se relacionan, que se perciben en 14 pagas, 12 correspondentes ás diferentes mensualidades do ano e outras 2 restantes correspondentes ás mensualidades de xuño e decembro. Dar de alta no réxime da Seguridade Social, asumindo a corporación o pagamento das cotas empresariais correspondentes. O cargo de alcalde presidente manterá a dedicación parcial que establece a lei do 75% da xornada, percibindo unha retribución anual bruta de 31.839,20 euros. A primeira tenente de alcalde, unha dedicación parcial do 25% da xornada, percibirá unha retribución anual bruta de 15.920,13 euros e o segundo tenente de alcalde, unha dedicación parcial do 50%, que percibirá unha retribución bruta anual de 23.348,55 euros. Retribucións dos membros da corporación. Temos que votar. Ben, votos a favor de aprobar estas adicacións. 4 votos a favor, perdón. Votos en contra. 3 votos en contra. Ben, punto 5. Aprobación se procede de retribucións por asistencias dos membros da corporación. Tendo en conta a necesidade de actualizar estas asistencias e a situación de organización municipal, esta alcaldía propón ao pleno a adopción dos seguintes acordos. A partir desta data, a contía a percibir polos membros da corporación que teñen dereito a estas por asistencia a órganos colexiados dos que formen parte, serán as seguintes. Asistencia a sesións de pleno, sesións de xunta de voceiros, sesións de mesas de contratación e outros órganos colexiados dos que formen parte, 50 euros por sesión. Tanto nas atribucións, retribucións dos membros da corporación con dedicación parcial, reducense as cuantías respecto á legislatura, reducense as cuantías respecto á legislatura anterior. No tema das asistencias a órganos colexiados, como acabo de enumerar, mantéñense as cuantías respecto ao que viñamos tendo na pasada legislatura. A continuación, asistencia a sesións de comisións informativas de asuntos xerais ou comisión especial de contas, 50 euros por sesión. Votos a favor de aprobar estas retribucións. Votos a favor. 4.
¿Votos en contra? ¿Abstenciones? 3 abstenciones. 6. Aprobación se procede de indemnización de indemnizaciones miembros de la corporación. Ben, as cuantías son as mesmas que na pasada legislatura, tendo en conta os gastos que se ocasionan con motivo da xestión municipal, estos son variados e os valores reais que se poden producir, esta alcaldía propón o pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, a partir desta data, a cuantía a percibir como axudas de custos polos membros da corporación que teñan que desplazarse fora do Concello para xestións municipais, cursos ou xornadas serán os seguintes. Axuda de custo completo, incluso gastos de manutención e aloxamento por día dentro da comunidade autónoma, 100 euros. Equivoqueime pola mañá, cando che dixen a cifra. Dentro da comunidade autónoma, 100 euros. Fora da comunidade autónoma, 130 euros. Creo lembrar que na pasada legislatura non se fixo gasto, non se fixo ningún uso da axuda de custo completo. Axuda de custo de manutención inclúe gastos de comida ou cea por día dentro da comunidade autónoma 50 euros, fora da comunidade autónoma 80 euros. Creo lembrar que na pasada legislatura o que se estaba inda que isto sí que é certo que se aproba en pleno os gastos que se estaban pasando pois si o menú a comida se costa 10 euros, 15 euros esa é a dieta que se cobra. Creo que se presentaron os escritos nese sentido e era o que nos pasaban desde Secretaría de Intervención. Ben, e segundo, os gastos de desplazamento agoranse de acordo co disposto no Real Decreto 462/2002 de 24 de maio que establece que o quilómetro de desplazamento fora de Concello é a 0,19 euros quilómetro. Ben, votos a favor de aprobar estas dietas, estas indemnizacións. 4 votos a favor, votos en contra, abstencións, 3 abstencións. Ben, 7, aprobación se procede de asignacións a grupos políticos. Ben, na pasada legislatura estableceuse con cargos, tratamentos anuais, unha asignación aos distintos grupos políticos para os gastos que puderan ter de alugueiro de locais, bueno, gastos en papelería, bueno, ese gasto que é justificable. Constituídos os grupos municipais e visto establecido no orzamento do ano 2019, esta alcaldía propón ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, establecer a partir da composición desta corporación como asignación para os grupos políticos a cuantía de 1.000 euros por grupo, a mesma cantidade que tiñamos na pasada legislatura, e 100 euros por cada concelleiro que forme parte do grupo. O importe da asignación é de carácter anual. Terceiro, a axuda de carácter finalista, polo que se só poderá destinarse a gasto propio do desempeño dos cargos dos concelleiros, é dicir, material de oficina, imprenta, comunicacións, excluindo gastos de personal. Os grupos guardarán e justificarán o importe destas axudas ante a Secretaría de Intervención para a súa fiscalización. Ben, votos a favor de aprobar as asignacións aos grupos políticos. Votos a favor, votos en contra, abstencións, 3 abstencións. 8. Aprobación se procede de nomeamentos de representantes da corporación en órganos colexiados. Temos un órgano colexiado e esta alcaldía propón, dentro das competencias que ten, o pleno adopción do seguinte acordo. Nomear representante do Concello no Consello Escolar do CEIP de Muras á concelleira dona Cristina Franco Pardo. Nos demais casos, a representación será ostentada pola alcaldía, poidendo en calquera momento proceder á delegación da mesma. O representante, que non hai que votarlo, pero o representante no GDR é Mario e seguirá sendo Mario, pero bueno, non se inclúe aquí. Votos a favor de nomear como representante no Consello Escolar a Cristina Franco Pardo. 4 votos a favor, votos en contra, abstencións.
Punto 9. Dar conta ao Pleno da Constitución dos grupos políticos. Con data 17/6/2019, comunicouse por don Mario Rouco Rei, en nome de representación do Partido Socialista de Galicia, bueno, a Constitución como grupo político e visto o informe da Secretaría de data 30/6/2019 sobre a decisión aplicable e o procedimento a seguir, denominación do grupo Partido Socialista de Galicia, PSOE, pasando a formar parte do Grupo Mixto, composición Mario Rouco Rei, portavoz Mario Rouco Rei. O 17/6/2019 comunicouse a don Manuel Raquel Cornejo en nome a representación do Bloque Nacionalista Galego BNG a súa constitución como grupo político e visto o informe da Secretaría de data 30/6/2019 sobre a legislación aplicable e o procedimento a seguir, denominación do grupo BNG, composición don Manuel Raquel Cornejo, dona Belén Chao Ramil e dona Cristina Franco Pardo. Portavoz, primeiro, don Manuel Raquel Cornejo, segundo, dona Belén Chao Ramil e terceiro, Cristina Franco Pardo. Visto que con data 19/6/2019 comunicouse por dona María Eugenia Requeijo Chao en nome e representación do Partido Popular a súa constitución como grupo político e visto o informe de Secretaría de data 30/6/2019 sobre a legislación aplicable e o procedimento a seguir, denominación do grupo Partido Popular, composición dona María Eugenia Requeijo Chao, don Alberto Díaz Díaz, don Jesús Trasto y Camba, portavoz primeira, dona María Eugenia Requeijo Chao, segundo, don Alberto Díaz Díaz, y nada más, dos portavoces. Sí, sí, por todo iso, bueno, incluirás esto na orde do día do pleno extraordinario que se celebrou o 4/7/2019, un punto específico para dar conta da constitución dos grupos políticos PSDG, PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Partido Popular. Sí, perdón. Partido Popular. Ben, punto 10, dar conta das resolucións da Alcaldía de Muras. Ben, en base ás competencias que ten esta alcaldía, dispoño que as delegacións que pode outorgar o alcalde se asusten a medida do posible ás grandes áreas nas que o regulamento orgánico municipal estructure os servizos do concello. O Concello de Muras non dispón de regulamento orgánico, polo que en uso das facultades de dirección de goberno e administración municipal atribuído ao alcalde polos artigos 21.1A da Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local e 31.2 do ROF, corresponde á Alcaldía, a falta de regulamento orgánico municipal, crear as áreas nas que se estructurará o goberno local. No uso das facultades conferidas polo artigo 21.1A da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, resolvo crear as seguintes áreas de goberno local que poderán ser obxecto dunha delegación xenérica nos termos que estableza a legislación. 1. Área de benestar social, muller e igualdade. Correspondelle a esta área a xestión de programas dos servizos municipais de atención a situacións de marxinación e exclusión social, medidas de integración social, política de inmigración, atención a terceira idade, axuda no fogar, muller, familia e igualdade, voluntariado e seguimento do punto de atención á infancia do Concello de Muras. Área de cultura, ensino e patrimonio. No eido da cultura e do ensino corresponde a xestión das políticas municipais de cultura, lingua e ensino, programación de actividades culturais de todo tipo, infraestructuras culturais, programación de educación complementaria. En materia de patrimonio corresponde a xestión patrimonial do Concello, inventario de bens, dereitos e obrigas, administración e defensa do patrimonio municipal, patrimonio histórico, adquisición de bens por expropiación forzosa, agas nos casos das expropiacións urbanísticas. Terceira área, área de medio rural, medio ambiente, novas tecnoloxías e deportes. Ou deporte. No eido do medio rural corresponde
a recuperación do agro como valor engadido para a cidade potenciando como valor engadido para a cidade potenciando a integración administrativa e social do agro na vida do concello e a posta en valor do rural como fonte de riqueza, así como a reinversión do concello no mundo rural para axeitar os servizos aos estándares urbanos. Correspóndelle o asesoramento á poboación rural e intermedia fronte a empresas e administracións e a posta en valor de elementos arquitectónicos e naturais do rural e a promoción entre a poboación urbana e os turistas. No eido de medio ambiente, correspóndelle a xestión das políticas municipais de medio ambiente, sensibilización e fomento de concienciación, conciencia medioambiental, políticas transversais de sostibilidade ambiental, planificación de espazos públicos e redefinición dos espazos públicos existentes, así como os expedientes administrativos relacionados con esta área. No oído das novas tecnologías, corresponde a xestión das políticas municipais tendentes á súa implantación completa, ás exigencias de novas leis de procedimento e a chega aos veciños, a plataforma de tramitación electrónica, a sede electrónica municipal, impulso do uso da administración electrónica e implementación das TICs de xeito transversal. E, por último, no eido de deporte, ocupación do tempo libre e xuventude, corresponde a xestión das políticas municipais de programación de actividades e infraestructuras deportivas de ocio para a mocidade, participación xuvenil, planificación e promoción da ocupación do tempo libre da xuventude. Cuarto, área de presidencia, promoción económica, obras e urbanismo, vivenda, persoal, facenda e mobilidade. Que esta área lle correspondería a esta alcaldía. A área número 3, área de medio rural, medio ambiente, novas tecnologías e deporte, corresponde ao segundo tenente de alcalde, don Mario Rouco Rei. Área de benestar social, muller e igualdade, a primeira teniente de alcalde, Belén Chaurramil. E a segunda área de cultura, ensino e patrimonio, a dona Cristina Franco. Área de presidencia, promoción económica, obras e urbanismo, vivenda, persoal, facenda e mobilidade. No eido de desenvolvemento económico, corresponde a esta área a xestión de plans de formación de outras administracións públicas, programas de cooperación en materias de emprego de outras administracións, a xestión das políticas municipais tendentes á dinamización e potenciación da vida económica local, as políticas municipais en materia de industria, turismo e promoción dos valores turísticos do concello, a fixación dos obxectivos para a promoción das actividades económicas do concello, as relacións cos axentes sociais na percura de políticas integrais de desenvolvemento e fomento de actividades económicas. No eido de infraestructuras, corresponde a esta área o seguimento da execución de diferentes plans de obras, sexan autonómicos ou provinciais, e dos plans de investimento nas parroquias do concello, incluída a mobilidade e seguridade viaria da rede municipal. Esta área comprende no eido do urbanismo, a xestión urbanística, a execución do planeamento, expropiacións por razóns de urbanismo, políticas municipais de dotacións de solo para vivendas sociais, promoción de vivendas sociais, licenzas urbanísticas de todo tipo, comunicacións previas, licenzas para o exercicio de actividades e comunicacións previas de actividades expedientes de disciplina urbanística. E en materia de participación veciñal corresponde a política de información veciñal. No eido de obras públicas, a xestión e seguimento das obras públicas municipais, dos investimentos en conservación de edificios e equipamentos públicos, planificación de pequenos investimentos en materias indicadas, así, no eido dos equipamentos públicos, das competencias municipais en materia de praias e hai, cemiterios, parques e xardíns e parque empresarial. Tamén corresponde as competencias en materia de limpieza viaria, roces e limpeza de edificios públicos, e no eido do réxime interior e persoal a xestión de recursos humanos do concello. Os aspectos relativos á organización do concello, métodos de traballo e instruccións correspondentes a relacionadas co representantes dos empregados públicos en mesa xeral de negociación. A presidencia ten a coordinación das diferentes áreas municipais, así como a área do eido de contratación, transparencia, facenda e nada máis. Correspondelle, bueno, todas aquelas materias non asignadas expresamente a outras áreas de goberno. Isto notificarase e publicarase no BOP. Igualmente publicarase na resolución no tableiro de anuncios no concello e darase publicidade na web e no Facebook do concello. Isto non temos que votarlo, non? En principio é decreto. Bien.
E non sei se queda algún punto máis. Sí. Por último, da conta das resolucións da alcaldía de nomeamento de tenentes de alcalde. Para as competencias que ten esta alcaldía, visto que corresponde ao alcalde designar libremente os tenentes de alcalde entre os membros da Xunta de Goberno local, resolvo, primeiro, nomear como tenente de alcalde do Concello de Muras os seguintes concelleiros. Primeiro, primeira, tenente de alcalde, dona Belén Chao Ramil. Segunda, tenente de alcalde, don Mario Rouco Rei. Aos tenentes de alcalde nomeados previamente, previa aceptación do seu cargo, corresponde, en canto a tales, sustituir ao alcalde na totalidade das súas funcións e pola orde do seu nomeamento nos casos de ausencia, enfermidade ou impedimento que posibilite a este para o exercicio das súas atribucións. Ben, isto publicarase no BOC e é un decreto de alcaldía. Ben, este pleno é un pleno extraordinario, non ten rogos e preguntas, pero, bueno, non sei se Eugenia, queres comentar algo al respecto. Buenos días a todos. Collín casi os números de vosos solos así pouco redondo. Si non me equivoco, o alcalde sería unha habitación parcial 30 horas semanais, 31.000 euros. Primera tenente de alcalde sería Belén, un cuarto de habitación, 10 horas a semana, 15.000 euros. En media habitación sería o segundo tenente de alcalde, Mario, 20 horas a semana, 23.000 euros. Fixo unha suma, digo, en números redondos serían 69.000 euros. Un pouco excesivo, porque vos hai 4 anos un programa que entregaste nas casas, o digo, o EDA. Puxaste des, bueno, o anterior alcalde tamén de Correa Mont, pois é o mismo. Vamos ler varios párrafos deste texto que puxaste deste programa. O título era Os salarios do Concello de Muras a conta dos cartos de todos. Que ahora mismo penso o mismo ou pensamos o mismo. O siguiente párrafo, cada un que é moi libre de pensar o que quere. Pero o certo é que cada que no Concello de Muras un censo de aproximadamente 750 persoas temos tres dedicacións. A ver, ahora non son 750, son 630 máis ou menos. E así temos tendo tres dedicacións. Non son exclusivas, son medias e parcialistas. Pero bueno, seguimos lo mismo. Parece muy excesivo o que cobrades por los habitantes de ellos. El último párrafo que vuelve de ese programa é a proposta do BNA a este despilfarro que o pago de favores foi a eliminación das mesmas que tuvo o alcalde se quedase unha dedicación de 1.800 euros. Parece ser que o señor alcalde non se convenceu moito se que hai moito traballo que facer no Concello. Xa me diréis. Vos propoñeres que cobrar 1.800. Eu se non calculei o alcalde agora mismo é 41.000 e ao mes sería 2.214 euros, se non calculei mal. Entón, vos mesmos non aplicades o que debería de estar 4 anos, bonito, que me parece un pouco excesivo, e o dixen podía haber tomado posesión. Aquí ves, xa o primeiro pleno, que é ben para ver columnas e que é ben dividido. Ben, si, traemos anotacións aí, Eugenia. Eu non creo que nos puxéramos eso no noso programa. No noso programa poñemos propostas. Propostas. Eso non é o noso programa. Bien, sí, sí. Ese non é o programa, Eugenia. Bien, bien. As cousas... Bien. É de 2011, sí. As cousas hai que contextualizalas e, cando se fala, hai que saber tamén o que se di. Hoxe para mañán, porque esta é unha cifra que sí que é certo, que nos tiñamos aquí en mente, puxen a buscar concretamente desa legislatura do ano 2011 as dedicacións que había neste concello.
que partimos xa do feito de que eu entendo que cando se desempeña un traballo facendo horas ás gallas, ese traballo ten que estar remunerado. Buscando nas actas, que aquí no Concello, dentro das poucas cousas que se guardaron, sí que están as actas, o 17 de xuño de 2011 aprobouse por este Concello, aquí en pleno, unha dedicación exclusiva a don Miguel Pernasiño de 19.600 euros con un salario de 1.400 euros. O 25 de agosto de 2011 aprobouse unha dedicación exclusiva para o desempeño do cargo de alcalde presidente desta corporación municipal, don Nisán Alnán Azán, de 54.306,14 euros. A paga que tiña o alcalde, en 14 pagas, 3.879,01, con efectos do 25 de agosto de 2011. E o 29 de decembro de 2011 aprobouse unha dedicación exclusiva, 25.200 euros, con 1.800 euros brutos, 14 pagas, a don Jesús Paraños, Franco Paraños. Bien. Se nos ponemos a sumar o que son estas dedicacións, son 100.000 euros. 100.000 euros. Na pasada legislatura, este equipo de goberno aprobou tres dedicacións. O alcalde, tivo que pedir unha extensión no seu traballo, renuncia ao 25% da súa xornada e ven a cobrar aquí menos que cobra no seu traballo. Iso de que son 2.500 euros... hai que informarse e hai que decir verdades. Non se pode vir aquí a mentir. Hoxe temos aquí un secretario que ao mesmo tempo é contable e eu creo que as miñas nóminas non se ajustan a esas cantidades. Bien, sino arriba, aquí neste concello sempre se pudo acceder a toda a documentación. E máis, creo que na página web está colgada unha nómina do alcalde, na fundación onde traballaba e a nómina que cobra neste concello. E comprobarás que a nómina que cobra neste concello é inferior á nómina que eu tiña. Bien. E o que chego dicindo, se sumamos estas tres dedicacións exclusivas que había aquí, a mí me salen 100.000 euros. E eu creo que na pasada legislatura se aprobaron neste pleno tres dedicacións, unha de 31.000 euros, 30.000 euros, bueno, actualización é do IPC, outra de 18.000 euros e outra para o primeiro tenente de alcalde e para o segundo tenente de alcalde, 18.000 euros. Esta legislatura se reducen as cantidades e nos ajustamos á lei. Nos ajustamos ás necesidades que ten o Concello. E o que está fora de todo lugar é que os membros deste equipo de goberno, os que estábamos na pasada legislatura, non traballamos e non fixamos cousas polo Concello para darlle un cambio no parón no que estábamos, e eu creo que eso é evidente. Entonces, o único que digo é, non se poden contar mentiras, e cando se fala, hai que falar con números reais. É dicir, podemos vir aquí ao pleno debería ser un lugar, ia decir, sagrado, pero bueno, o pleno, hai que decir verdades, non se pode vir aquí a mentir. Bien, Mario, non sei se queres comentar algo al respecto. Más antes de la mitad. Un poco que no te iba a ver, sobre todo que nos corresponde. Empezamos a tratar, porque vimos un acuerdo de organización de los 11 puntos que tratamos, 10 puntos, y lo único que se nos fue a lograr es decir, se cobra. Hostia, no hay. Vou empezar xa, como empezo sempre. É dicir, realmente, tanto tiña a Zantería que probouse, o momento está moi ben, hai que dicir, non sei se o que os agrais, bueno, pero é certo que a inclusión de Porto de Santa Participación Ciudadana que está realizado que correcto, que por iso é un dos impulsos que se ten que dar para este Concello, que parece que participan a xente, que somos poucos, penso que dixen tamén, que realmente hai que deixar de tratar as cociñas, deixar de as baixadas normales, os primeiros, pero realmente está moi ben normales, pero vise aquí,
cuando realmente se vaya, necesitamos que el colegio podamos opinar, o sea, al final, el último punto de lo que se pregunta es que tenemos pleno derecho. Independientemente de eso, ya que hay esa creación, entonces nos vamos a desvasar lo mismo. Deixamos hipocresía. Vamos a volver por las casillas, con un libretillo, tenemos un cachillo de hormigón, o hormigón que no lo den, que no falen, que moren, pero no vimos discutir aquí. Nadie ve aquí. ¿Por qué? Porque no me das otra cosa. Mentira. Si nosotros hacíamos pacto a día de hoy, vamos a ser muy claros y muy concisos. Es decir, muchas ideas claras, como dije el otro día, y pienso que somos serios. Llevamos 4 años que se modificó una ayuda o recibo de luz. Realmente no es una de las posibilidades de llevar 600 euros, depende de lo que son los ingresos de otros actores. Fíjese, por nombrar más pocas, las modificaciones o IBI, realmente no son las explotaciones agropecuarias, más no son las zonas de temperatura, bueno, una serie también de condicionantes. Fíjese, unas ayudas estudiantes que durante 24 años no se me ocurrió, ¿quién estaba? Y si tienen 4 años, ayudas de 1.000 euros para que puedan estudiar los estudiantes de aquí fuera. Independientemente de eso, hay otras ayudas muy que no tienen, son los emprendedores, que sí, nos tenemos a cabo, esperemos que se vean a sacar, ¿no? Para poder darnos cuenta que sumándose todo, que aforramos a nuestro bolsillo, a lo largo de 4 años, tenemos una forma, si tenemos unas fichas, vamos aquí, ¿verdad? Intentaremos mirar, si no nos recibe una empresa que viene a mandar, luego unas fichas gratis. Miramos un fondo final de 4 años, son una forma, un medio de 3.000 euros. Señores, que no me fallen en su casa, pedir licencia, fallen con 3.000 euros de forma. No me digo, por eso, o no se tiene por detrás. Señalamos un poquillo de personas, que incluso después de 4 años de la experiencia hablada. Está claro que antes había que estar hablando más a boca, ahora no. Independientemente de eso, con todo solo, no tengo mucho más que añadir, porque yo pienso que tiempo vale cargos, diciendo las otras que estudian, diciendo, realmente nos pasamos, sí, esta vez pasó usted. Nosotros somos los músicos, y por la parte de nosotros, para nosotros, todavía está pasando yo, pero realmente fuimos aprobados, decimos, fuimos aprobados, ahí estamos, y una vez que estamos aprobados y raspados, vamos a conseguir estar aquí ejerciendo un derecho político. Entonces, que de toda organización esta, que solo se nos vayan a buscar, hablaremos de ustedes. Solo depende de colores, señores. Mira, depende de concejos. Tenía aquí unas cuantas novas, que primero el señor Núñez Feijóo, lo que decía, fue un pasamento, fue hace poco, bueno, de aquí, ¿no? Dado un pesar en la familia, más solo en particular. Realmente decía que un alcalde en un concejo más estaba pasando de 4 horas de día, más su segundo de gobierno. Que eso era concejo de extraturas. Si o día Mano Santo, amén. Estamos 24 horas, está de falta 26. Durante 4 años estuvieron, sí. Considero que se tiene que pagar dividida hora, ao final, no es eso. Me va a entrar con media jornada, toda media jornada Pascua, xa, bueno, xa en tri de vida. Independientemente de eso, depende de color, digo, porque o voto do Concello, se vou vendo eso, é o máis bonito que mañana a prensa do que vai salir, é, de titular, porque é o que te gusta. É dicir, o que te gusta é a carnaza. Si lo que vais a salir, lo que os vuelvo a decir, no vais a salir de toda esta organización, nada, de que no tenemos nada, no. Vais a salir, se cobran, y muren 600 habitantes, y se van a ensayar, van a decir, ah, ensayar, vale, eso, vale, no hay que atrar nuestro, que a todos menos. Voy a no subir el peso. Pero no somos yo. Voy a pensar aquí, como digo, yo explico, explico eso, como es eso. No tengo problema con eso. Independientemente, bueno, dicho que más extensivos de todo eso, realmente son, siendo, los grupos municipales. Ahí se mueve el problema, porque hemos de salir entre todos nuestros fines. Entonces, pienso que hay que empezar con un poquito más comedidos, en el sentido de que está muy bien decir las cosas, pero también entonces digo-las. Ver o que diga esta otra vez mía, que tiene la primera piedra, este grupo político non cobrou nada aí. Ningún duro. Pero aí vamos a isto, mira. Hai unha cousa que traía aquí. Que non digo mal. Si, pero... Coxa, non podo dir roxa, pregunto. Non, pero...
Esto foi, mira, o Grupo Socialista, o 19 de junio de 2015, para San Fés, aceptamos, pedindo as nosas consignacións presupuestarias. Actualmente, acabar o ano, pasado por registro do Concello, a consignación anual da obra. É dicir, pedímola. Automáticamente, pues, se cansamos esta carpeta, sí, no. Ten un CIF asociado a un grupo político, que non é unha agrupación. Tambén non ten o Partido Popular. Hai que saber explicar como se ten, como se ten e como se pidió os cursos salidos. É dicir, eu aí defendo o que realmente fixe. E automáticamente teño dereito para poder pedirlas. Independientemente de iso, hai que saber, e despois fiscalizarlas, señores. Son axudas públicas. Vayamos. Sí. Son axudas públicas. E hai que saber as cousas ben, fiscalizadas. Non enegrecelas, fiscalizadas. Como esa señora dita, que se non se cobrou, non ten que financiar unha armada, ten que morir, pero non ten outra cousa. Diga contento, máis. Ben, teño unha última cuestión. Onde chegou unha resolución da Consellería de Medio Rural, vámoslo facer público hoxe, ben, a resolución acorda declarar extinguido o consorcio de repoboación forestal do Monte Gañidoira, pertencente ao Concello de Medio, tiñase solicitado por este Concello, e ben, agora os veciños son verdadeiros propietarios en todos os termos de vuelo, planta e terra. Creo que é para estar contentos, porque isto é un logro dos últimos 4 anos. Bueno, este equipo de goberno traballou moi duramente con esta cuestión e os veciños é para estar contentos. Nada máis. Graciñas e hasta o seguinte pleno.